Ola, son Gabriela Caneda, de segundo da ESO, e hoxe vouvos falar do libro O bosque pálido, escrito por Jaureguizar. Lidia é unha rapaza de 13 anos. Os seus pais, despois dunha longa discusión, deciden enviala a Illafón para que mellore o seu inglés. Ao chegar alí, ela atopábase nun ambiente raro, xa que todo estaba cuberto de néboa, xa que os seus habitantes eran albinos. Estes traballaban de noite e descansaban de día, para que o sol non os doñase. A súa forma de vivir e de pensar son as mesmas ca os do século XVIII. A familia que a acolleu durante eses 15 días é moi amable con ela, pero Lidia ten sospeitas relacionadas co traballo que facían os habitantes da Illafón. Tamén decatouse que as persoas de Illafón estaban moi tristes e serias, e empezou a pedirlle respostas a William, o fillo do seu anfitrión, e xuntos embarcaranse nunha aventura para descubrir os segredos de Illafón. Os meus persoaxes favoritos son William e Lidia, xa que os dous son rapaces moi valentes, que sempre buscan o mellor para os demais. O persoaxe que menos me gustou foi Mr. Witherspoon, xa que é un hombre moi cruel incluso coa súa familia. Tampouco me gustou Pei, xa que despois do que Lidia fixo por el simplemente traicionouna. Persoalmente, este libro gustoume moito, xa que é un libro moi entretido e moi misterioso. Recomendo moito, xa que tampouco é moi difícil de ler. O autor desta novela é Santiago Jaureguizar, que naceu en Bilbao o 14 de agosto do 1965. É un xornalista e escritor galego. Outros libros del son A boca do inferno, Os abuxos entran na casa do pé esquerdo e A coroa de Napoleón. Adeus.